O Museo Valle Inclán da Pobra contou coa presentación do libro A Cuatro Voces, onde participa a ribeirense María Pérez Prol xunto a outras tres escritoras. O libro A Cuatro Voces, formado por 19 relatos curtos, foi presentado no Museo Valle Inclán na Pobra do Caramiñal. A razón da presentación na localidade do Barbanza débese á participación da ribeirense María Pérez Prol na presentación do libro. Xunto a ela participan outras tres autoras, Silvana Lameiro de Buenos Aires, María João de Porto e Ruth Ríos de Madrid. A razón desta creación literaria veu dada tras coincidir no ano 2014 nun curso de escritura creativa na Universidade de Santiago. A este acto acudiu igualmente a concelleira de Cultura da Pobra, Patricia Lojo, que comezou intervindo no acto e foi a encargada de presentar as autoras do libro. É importante tamén poder presentar un libro escrito por catro mulleres, unha delas de aquí do noso pobo, e a verdade é que eu non vos vou falar do libro, porque para eso temos a elas aquí. Creo que son elas as que vos deben de falar un pouco da súa obra. Eu vos las vou a presentar un pouco para que seipades un pouco algo da súa vida. Vou a intentar ser breve para darlles o protagonismo a elas, que creo que é quen teñen que ter hoxe aquí o protagonismo. Elas son catro escritoras que se coñeceron no ano 2014 durante un curso de escritura creativa na Universidade de Santiago de Compostela. Tras realizar diversos proxectos literarios por separado, decidiron unir as súas voces nesta obra que temos hoxe aquí. O resultado é un conxunto de narracións diferentes entre sí, con temas que van desde o intimista hasta o fantástico, a ciencia ficción ou o realismo sucio dos personaxes nocturnos. Ao largo do relato se descubren os personaxes universos de cada unha delas. E creo que merece moito a pena seguir este libro. O resultado do libro é un conxunto de narracións diferentes entre sí, con temas que van dende o intimista ata o fantástico, a ciencia ficción ou o realismo. Ademais, a publicación conta con diferentes ilustracións para cada historia. Pois un sono feito realidade. Levo pois toda a vida querendo escribir, gústame moito a literatura e bueno, cando me propuxeron as miñas compañeiras pois escribir este conxunto de relatos entre todas, pois para min foi unha gran ilusión e a verdad que me encanta, estou disfrutando moito con esta experiencia, sobre todo cas grandes compañeiras que puiden compartir isto todo. Tamén salientaron o traballo e esforzo das catro as outras tres autoras, que amosaron a súa satisfacción de poder participar conxuntamente nun traballo destas características. Para mí es una experiencia preciosa. Yo soy portuguesa, vine a vivir a Santiago hace 13 años y por el destino me encontré estas amigas y compartir este sueño que es, pues, expresarnos a través de las palabras y contar nuestras historias es algo muy, muy bonito y muy especial. La oportunidad de juntar nuestros textos que son tan diferentes y que cuentan historias tan diversas a través de nuestras palabras y en conjunto con las ilustraciones de Tamara fue en realidad fantástico porque, como podréis ver, o si tenéis la oportunidad de leer el libro, ojalá la tengáis, podréis ver que, pues, son casi como imágenes sacadas de esas palabras. Entonces es una ilusión muy grande cuando tú escribes algo, saber que alguien lo va a leer y que además puede ver a través de esos dibujos algo más de lo que querías contar. Ademais da ciencia ficción ou o realismo, cada artista amosa diferentes universos, dende o mundo fantástico de María ao humor de Silvana. Es una gozada trabajar con ellas, estar entre amigas. Para esta presentación en concreto, yo no he pegado golpe porque me encontraba fatal de salud y gracias al equipo de mujeres que me rodean, pues no me siento mal por no haber dado golpe. Y que espero que disfrutéis muchísimo con la lectura de A Cuatro Voces, porque, como ha dicho María también, además de nuestras voces, están los dibujos de las ilustraciones de Jun Fernández, que es una ilustradora increíble que cogió la médula de cada relato y la transformó en imágenes, y eso es alucinante, la verdad.